Aínda que non sabemos cando será nin como a relaxación do confinamento levará aparelladas numerosas medidas de protección. Por esta razón, o Concello da Pobra xa encargou o material para a elaboración de máscaras reutilizables que serán confeccionadas por voluntarios e membros da Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui. Finalmente, estamos estudiando e xa prácticamente temos encargado material para confección de máscaras caseiras, pero homologadas, e son a través de SOGAPS, a Sociedade de Axuda ao Pobo Saharaui, que, bueno, xuntou un número de persoas importante, 300 persoas, que se dedican a este tipo de traballo, de confeccionar máscaras, e conseguimos tamén que nos deran o deseño, que nos compraran tamén a través da asociación o material necesario para que as 30 persoas que están colaborando co Concello da Pobra pois tamén traballaran. Entón, unha parte será a través de SOGAPS e outra parte a través das nosas propias persoas colaboradoras do noso Concello, que conseguiremos chegar a unha máscara por persoa. Neste caso son reutilizables, por eso nos parece máis axeitado que utilizar outro tipo que en teoría só se debe dar un uso. Estas son lavables, están formadas por 3 capas e, xa digo, recibiron a homologación de sanidade. Unha vez estean rematadas, repartiránse entre todos os cidadáns. Deste xeito, o Concello complementa o material que está a recibir por parte da Xunta e da Deputación da Coruña. Estas máscaras destínanse principalmente a traballadores especialmente expostos, como os limpadores do Centro de Saúde ou as auxiliares de axuda a domicilio. Indicar tamén que temos algunhas máis que enviou pois a Diputación, 1.390 nos correspondía, repartiu exactamente proporcional ao tamaño poblacional de cada municipio. Tamén as que nos foi achegando a Xunta, que prácticamente todas as da Xunta, máis as do Concello, as reservamos prácticamente para os traballadores e traballadoras municipais, para pois as limpadoras que están no Centro de Saúde, as que quero darlle pois o noso agradecemento máis encomiable, porque están a pé do canón, non? Tamén pois facendo a limpeza dos lugares onde se atenden posibles casos, e tamén pois as traballadoras do Servicio de Axuda ao Fogar, a Policía Municipal, a Protección Civil, as brigadas de limpeza. Son, digamos, os traballadores do Concello que siguen traballando no exterior e que, polo tanto, necesitan a máxima protección por parte do Concello. Ademais destes corpos, dende o Executivo valoran tamén estender o seu reparto a persoas maiores e grupos de risco.